Boa tarde a todas e a todos e moitas grazas por acompañarnos hoxe en esta nova sesión de revisar os marcos, a última deste curso, que, como sabedes, é unha colaboración entre a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda e a Fundación Luces, que facemos para conversar arredor do tema central da revista Luces do mes. A deste mes titúlase Xornalismo en tempos de bulocracia. A bulocracia é unha palabra que non existe, claro. No título da revista está en cursiva. Nos no anuncio non o puxemos en cursiva porque creemos que pronto entrará a formar parte dos dicionarios. Temos aí un académico mellor a pode propoñer para o novo dicionario da RAC, para a nova actualización do dicionario da RAC. Que é a bulocracia? Pois é un sistema gobernado pola mentira, onde os bulos dominan o discurso público, tamén onde os gobernos chaman bulo a calquera información que lle sexa adversa, e onde hai un ambiente poboado de trolls, de fanáticos e de desinformadores. Un exemplo claro estamos a ter no Congreso dos Diputados, que nuns días aprobaron un cambio no regulamento para intentar excluir como xornalistas acreditados pois a este grupo de trolls que están ocupando este espazo de información, non? A reportaxe central da revista asina Miguel Mora, que é fundador e director de Contexto, que é un xornal digital español, e en esta reportaxe Miguel entrevista a 5 xornalistas de diferentes idades, todos de medios escritos, algúns en papel e outros digitais, que teñen en común que son medios escritos e que son madrileños en realidade, ¿no? Todos, digamos, fan información de España, ¿no? Gustábanos que galeguizar o debate, non? Aproveitar que o facemos presencial e galeguizar o debate. Eles, resumidamente, dicen que hai dúas tendencias que marcan a situación do xornalismo hoxe. Unha é a crise económica, que empezou coa crise de 2008, que fixo que se despedira moitos xornalistas, que os medios de comunicación quedaran en precario e, como consecuencia, empezaron a ter un gran poder en marcar a xenda dos medios, tanto a publicidade institucional como a das grandes empresas, non? E, por outra banda, a amarelización dos medios, non? Eles marcan o 11M como o punto de inflexión, non? Donde os medios se fan eco das mentiras e empezan a usar de maneira continua titulares impactantes, sexan ou non sexan verdades, sexan ou non estexan relacionados co que di logo a información debaixo do titular, enfocados no morbo ligado á violencia e ligado á falta de respeto á intimidade das persoas, con falta de contexto e tamén con falta de verificación e con un relato moi dramatizado, non? Os xornalistas deixan o anonimato e pasan a ter un protagonismo mediático, convertidos en tertulianos e en opinadores, e esas opinións a veces restan espazo ao que é a información. Bueno, como digo, nos pretendíamos, pois, por unha banda, galeguizar e tamén dar voz a espazos, formatos que non están na reportaxe, como é a radio audiovisual e tamén os medios públicos, non? En Galicia creemos que eso ten unha presencia importante, e para iso contamos con 3 xornalistas galegos, Cristina Lombao, xornalista da Radio Galega dende hai 37 anos, creo. Antes traballou na cadena SER
e representa, non sei se sigue representando ao Colexio de Xornalistas na Coruña, xa non, bueno, representou nunha época ao Colexio Profesional de Xornalismo na Coruña e é pois, unha das voces de Defende a Galega. Juan Oliver é xornalista, é socio da empresa que edita a revista Luces, escribe en Luces e en Público fundamentalmente e traballou anteriormente en El Mundo e La Voz de Galicia. E David Lombau é fundador e director de Praza Pública, traballou na Cadena SER, en Radio Voz, en Xornal de Galicia, son eles os que van conversar e a primeira pregunta que lles faría se vedes que en Galicia hai algo específico no espazo informativo a respecto desta burocratización do sistema. Non sei se empezar por Cristina. Eu creo que, bueno, boas tardes, grazas a todos e a todas por estar aquí, grazas a Ana Luisa por convidarme a compartir este tempo con vos. Non sei se é algo específico de Galicia, porque certo que os bulos non son de hoxe, nin de onte, non rebuscando un pouco de información antes de achegarme aquí. Hai quen di que Julio César era o mestre na arte do bulo, que pasa que, claro, Julio César tiña as súas maneiras de difundilo e agora hai outras que son moito máis potentes, moito máis rápidas, moito máis áxiles na maneira de chegar á xente. Entón, digo, discriminemos bulo e mentira, non? Discriminemos que dar unha información que ti non contrastas, da que ti dubidas, pero que os teus xefes igual din que hai que dar. Eu creo que logo iso está na man de cada quen, si o fai ou non o fai, ou informacións que contrastas mal, que non entendes ben, e que non son correctas ou que son inexactas. Esa é a diferencia entre bulo e mentira. Un bulo sempre pretende algo, sempre busca algo e, desgraciadamente, eu creo que é igual en Galicia que en calquera outra parte do mundo. Non sei se aquí hai alguna característica diferenciada, tampouco non o podo asegurar, pero creo que a fin e o uso é o mesmo. E logo cada quen no noso traballo, no noso día a día, supoño que podemos poñer exemplos de mil detalles que nos van pasando, pero mellor nos vamos escoitando os uns aos outros. Eu creo que a especificidade, bueno, boas tardes antes de nada tamén, non temos, se nos ponemos a categoría xeral, non? De contar, pues, como decía Cristina, non? Cousas que son mentira ou cousas que poden ser erróneas. Sí que creo que a esfera pública galega, que a min é algo que me obsesiona un pouco, ten unha especificidade a nivel mediático. Primeiro que é pequena, non porque sexamos poucos habitantes, que é unha obviedade, sino porque temos unha esfera pública que dentro do pequena que é, está absolutamente infrarrepresentada a realidade do país, non? Eu creo que isto tampouco é nada novo, non? Eu creo, en Praza sempre analizamos moitas veces que nos diriximos a media Galicia, por así dicirlo, que non está representada en casi ningún sitio mediáticamente, non? Eu creo que iso sí que é parte da especificidade galega que fai, por exemplo, que cando se instaura, chamemos un bulo, chamemos unha mentira, chamemos unha falsidade na outra media Galicia, é moito máis complicado de rebater ou de explicar mediáticamente. Eu creo que se saímos agora aquí a Rua de San Andrés e lle preguntamos a xente se Touriño tiña un Audi que costaba millóns de euros, haberá moita xente que nos diga que sí. E non era... Se alguén se lembra, que se lembre non se vai lembrar de que era mentira case con total seguridade, non? E moito menos do contexto de onde sucedeu e tal. Pero se preguntamos que almorzou Isabel Díaz Ayuso así pola mañá, igual ata aí que non lo sabe decir porque o escoitou en La Sexta ou en Antena 3 ou en Telecinco, onde fose, non? Con isto que pode ser exemplo un pouco simploso, o que quero decir é que no noso contexto onde a profesión xornalística ten os vicios e virtudes que ten en calquera outro lugar, temos, eu creo que o handicap dunha esfera pública xibarizada, se queremos decirlo así,
onde nos podemos entreter durante toda unha semana en se a alcaldesa de Santiago foi ou non a entrega da medalla á princesa, pero podemos pasar desapercibidos con que houve unha condena histórica por contaminación na auga da Limia, por poñer un exemplo destes últimos días, non? Entón, se alguén di que a condena pola auga da Limia foi culpa de, non sei, de Carrefour, por dicir algo que é absolutamente estrambótico, vai ser moito máis difícil de contrarrestar, porque temos moitos menos espazos onde explicar que o que sucedeu, onde ven a historia, onde ven a denuncia, xa non digamos se queremos contextualizalo e ir máis alá pois dese titular, como dicía Ana Luisa agora, non? E desa última hora permanente que nos come. Con cal, eu creo que esa é, se queremos buscar unha especificidade, é esa. E de aí a importancia, e tamén esta outra das miñas teimas profesionais, de cultivar esa esfera pública galega, que non quere decir un relato monocorde en liñas editoriais, ideolóxicamente, ou de perspectivas das cousas, non? Pero sí un país falándose a sí mesmo, para que incluso cando os medios nos trabucamos, xa non digamos se hai unha mentira intencionada, pode haber campo de xogo, porque senón ao final o campo xa non é que estea inclinado, que está 90 graus cara arriba, non? E así pois é imposible. Sí, hola, boa tarde. A mí me parece moi importante o que dis de ese espazo político amplio na sociedade galega que non se ve nunca representado nos medios de comunicación. Moi difícil que a mellor a gente nos podemos ver reflexado cando se fala da medalla princesa de honor, non? Pero por sonar a eu, o meu fillo, a miña familia, algo que non lles compete, non lles importa demasiado, non? Si lles importa o mellor o de Altri, pero eso non se ve reflexados, non? Que sucede? Que cando hai esa parte da sociedade que non se ve reflexada nos medios, é moi fácil que o budo prenda aí. Ti te empezas a ver reflexado mellor pois en Instagram, en Twitter, en X, bueno, son o mesmo, non? Pero en TikTok, quero dicir, porque as xeracións novas que non se ven reflexadas, non xa cando é por unha cuestión ideolóxica, senón incluso xeracional, de intereses culturais, de ocio, etcétera, é moito máis fácil que abunden neses espazos onde o budo ten moito máis abogado, moito máis fácil expandirse, non? Entón, cando hai un espazo mediático, un ecosistema mediático que coincide plenamente contra esa parte da sociedade que non se ve reflexada, é moi fácil que cando algún dos medios para os que traballamos, a revista Luces, Praza, O Salto, El Diario, que sei eu, contamos algo, é moi fácil decir, pero isto é un budo, tío, se isto só conta Praza Pública, si da Voz, da Región, El Progreso, da Televisión de Galicia, Antena 3, Telecinco, El País, El Mundo, isto non fala, non? Entón é moi fácil que a xente empece a decir estes medios non me ves o reflexado, non os uso, pois vou a recurrir a aqueles onde é moito máis fácil pois contar que lle deron unha malleira a 4 migrantes magrebíes a un señor e que hai aí a quemados, non? É fácil que sorprenda, non? Bueno, unha diferencia fundamental é o tema do idioma, non? Estamos a falar de medios en galego, e digamos que parte desa xibarización, non? do sistema mediático aumenta se falamos do sistema en galego, da produción de novas en galego, non? Sí, probablemente, decir, pero eu creo que ese espazo que non se ve reflexado non somente por cuestións de intereses normais, culturais, de ocio, senón por cuestión lingüística, xa está feito. Quero decir, ninguén que compra Voz de Galicia, que fa de galego na súa casa, na súa familia, no seu ámbito laboral, familiar, etcétera, deixa de comprar Voz de Galicia porque non lle... Pero non creo que sexa... Creo que xa está amortizado a cuestión da lingua, está absolutamente despreciada ao mesmo, todos os temos asumido, e os medios teñen comprobado que dá igual que non publiquen en galego, que non é un decidir a comercio da subsanar, como se ocorre en Euskadi, por exemplo, ou en Cataluña, ou en outras nacións en Estado que pode haber, se me ocorre en Europa, en Irlanda co gaélico, en Flandes co flamenco. Eu creo que eso xa está amortizado. Perdón, que a cuestión lingüística xa está amortizada polo ecosistema mediático dominante, non sei se ten, a verdade é que non sei capaz de calibrar se ten alguna deriva máis aló, non? Non me entendo moi ben, Juan, o que queres dicir con eso de que está amortizada, que a xente lle dá igual, que xa non lle importa en que leen, en que lingua lle contan as cousas. Sí, que non é un factor, é dicir,
eu considero que a liberdade de expresión é que ti poda chegar a un quiosco e atopar medios de todo o arco, non? Incluso medios moi bestias, moi bestias. Eso é o factor principal de acceso de consumo de información en medios de comunicación. Eu creo que, por un lado, a xente está feita a consumir en castelán, é dicir, o dá por amortizado, que el se informa en castelán a través dos medios escritos, digo, non a través dos medios públicos, que tamén sería outra faceta a discutir, pero o que é importante para min é que os medios, as empresas editoras, xa teñen descontado que non escribir ou non informar en galego non é unha rémora comercial. É dicir, non te vai dar máis lectores escribir en galego, é dicir, a Voz de Galicia non vai gañar lectores por ter unha edición en galego, o teñen comprobado. Bueno, que tal e como está a situación agora mesmo dos medios, non sei se os medios teñen interese en ter lectores ou en ter moita publicidade, sobre todo moita publicidade institucional que xera realmente a que os está financiando, por moito que falen dos medios públicos financiados porque os medios privados, eu non teño aquí a ratio, non sei o que se lle paga a Voz de Galicia, al Ideal Gallego, al Progreso de Lugo, por informar en galego, que a porcentaxe de información en galego nestes medios é absolutamente irrisoria. A min, eu sorprendí a mí outro día vendo un titular en galego, e non era 17 de maio, e dixemos, deu un golpe na cabeza, porque non, isto non é normal. Entón, eso por un lado, importa un pepino a xente. E logo, por outro lado, creo que os cidadáns debemos ter claro que os medios moitas veces nos contan o que nós queremos oír. Quero dicir, non é o mesmo unha persoa que vai ao quiosco, que por certo, non sei se quedan quioscos na Coruña. Outro día comprobei con horror que pouquísimos, verdade? E que, bueno, que o da Mariña, que era un pedazo quiosco que tiña de todo, e cando fixen así ven que estaba pechado. Vale, bueno, pero imaginémonos que hai un quiosco onde mercar. A xente que se achega ao quiosco vai buscando a información que quere ver. Quero dicir, se alguén vai polo ABC e que quere ler o que lle conta o ABC. Se alguén vai polo Salto, quere ler o que lle conta o Salto. Quero dicir, vamos buscando a reafirmación das nosas ideas, punto número 1. E logo, o tema dos bulos, que é gravísimo, é como irresponsablemente se espallan, e moitas veces son xornalistas ou pseudos xornalistas que nos espallan a través de redes, de WhatsApp, e non se comproba a información. Esa cousa de comprobar, de contrastar, iso xa non está de moda, e supoño que eso, que sempre foi moito máis dos medios escritos, porque tes algo que nós non temos, que é tempo, e iso, bueno, creo que se está perdendo. E tamén reivindico que nos medios públicos debemos seguir facendo. De feito, a min teño que dicir que pode que non lles gusten a información que eu fago e que non a emitan, eu aí xa non me podo meter, pero que si digo é que cando me din hai que dar tal información, eu digo, eu non teño eso, non teño, eu mentras non teño eso non o podo dar, e se o dou cito dicindo, la Voz de Galicia di que tal, e sempre se ponga, eu por eso non teño problema, si cito, pero se non vou citar teño que ter eu a información. Nunca tuve un problema nin por eso. Por outras cousas pode que sí, pero por iso non. Quero dicir que tamén vai un pouco en cada un de nós, en cada unha de nós, o que dicimos e como dicimos, aunque estamos lastrados por moitas imposicións, evidentemente. Eu creo que o tema do idioma e que todas as disfuncións das que falamos compañeros nos leva a outro problema que nos atopamos 13 anos xa de praza, e máis en ocasión. Esas disfuncións e esa esfera mediática pequena que temos leva a que se presupoña que un medio editado en galego ten que ter unha serie de posicións editoriais
moi concretas sobre todos os asuntos ou sobre determinados asuntos, non? E iso é algo que, por exemplo, xurdiu cando se reconstituiu a Asociación de Medios en Galego. Había quen incluso defendía que determinadas informacións, por exemplo, se publicasen simultaneamente, non? E nós, e algún medio máis, non Prazaso, defendemos que eso non tiña sentido, que se aspiramos a ser un país normal non ten sentido que o idioma implique unha determinada liña editorial sobre os asuntos diversos da actualidade, non? Sobre a economía, sobre a política, ou que teñamos que falar máis da lingua que da actualidade ou que dos asuntos xerais que suceden no país, non? E ao final acabamos nun bucle eterno de los medios del gallego, non? Que ao final non saca un pouco de aí. Eu creo que esa é unha das disfuncións, non? E que tamén implica que podamos derivar, claro, que comentaba Cristina, cara a un público que busca que non digamos nada que non vaya máis alá do que se supón que ten que dicir un medio en galego sobre determinado tema. Cando, si queremos ter unha esfera pública adulta, madura e completa, pues haberá medios de comunicación en galego que teña unha liña editorial sobre un asunto determinado e outro que teña un medio editorial, unha liña editorial sobre ese mesmo asunto, con independencia de que nos unan cuestións comuns, como pode ser pues, o consabidísimo que é algo que xa me dicía a mí mesmo que non viña de camión, non imos falar das axudas da Xunta porque sabemos de que vai este asunto, non? Pues, aí é obvio que todos os medios en galego temos a mesma posición, porque, bueno, que dicir, salvo os que todos coñecemos, pues o resto non vemos un peso, co cal temos unha posición que implica pues, un reparto máis xusto, etc., non? Pero se falamos de contido, que é do que se trata, e de xornalismo, nos a tema que temos e o que nos din os datos é que ás veces o conseguimos, outras non, é que xente nos lea con independencia do idioma no que estamos, ou dito de outra maneira. Se aspiramos a relatar un país normal, queremos que a xente nos lea polo que contamos e ademais está en galego. Falábamos antes de comenzar da pandemia, non? Nos cando fixemos unha minería de datos aí que deixábamos os ollos e as neuronas en intentar explicarlle a xente que era o que estaba sucedendo e demais, tivemos, e os datos xe non lo decían, moitísimo público que nunca lera Praza, a que lle daba exactamente igual que estivésemos en galego e que o mellor non tiña costume de ler prensa en galego, pero atopaba un contido de proximidade, útil, bueno, que consideraba que estábamos contando ben aquilo que estaba sucedendo, non? E ademais, colateralmente, fixemos se queremos decir, un traballo a prol da normalización do idioma, porque conseguimos que houvese xente que lese en galego, pues, o mellor por primeira vez, ou que lese a prensa en galego con habitualidade, o mellor non o facía ata agora, e a partir de aí sí que o fixo, non? De aí, por exemplo, que nós tamén esteamos pues, experimentando con cousas pues, como a revista 20, non? Para sair ás redes sociais e coller a xente máis nova para os contidos en galego, pero porque lle interesa o que estamos contando, non teño que ler Praza, teño que ler 20 porque fa en galego, porque se había unha entrevista que lle facíamos a Luis Álvarez Pousa cando publicou o seu último libro que o titular era un pouco punky, se quere, pero creo que era moi certeiro, que dicía, non porque este en galego un medio está ben feito inda que teña boa intención, non? E eu creo que é moi certeiro, e tamén é algo que temos que ter sempre en mente, e iso me leva a outra cousa, e con isto remato, que é a necesidade da profesionalización, porque prensa en galego pode ter unha tentación de militancia que pode ser moi perigosa, porque pode acabar en traballar de balde. Eu teño estado en mesas redondas como esta, no que había xente que dicía que sí, que polo país e polo idioma e que traballar de balde, non. Hai que facer moitas cousas de balde nesta vida polo idioma e polo país, cada un considerará ata onde quere chegar, pero xornalismo un traballo, é un oficio, e que se queremos facer ben e poder dicir a xefa ou xefe, non, eu hasta que non o teña, xa pode dicir na Voz de Galicia ou o Arcebispo de Santiago que ata que eu non o teña non o conto, que é un traballo con dereitos laborais, con horarios, con eso, e ademais resulta que contamos noticias, pero iso ten moito que ver tamén co que nos trae hoxe aquí, que falar da burocracia en cuestión. Qual é unha das vías para evitar a burocracia desde o meu punto de vista? Ter unhas condicións laborais dignas, xa non digamos os medios públicos, unha protección para poder dicir, non, eu por aí non paso, ou nós iso non imos contar, ou nós non imos contar iso así. E iso implica que se ti tes o risco de que se non sabes se o mes que ven vas ter para pagar a luz, dificilmente, non? Entón, é un debate que moitas veces, como temos esta cousa gremial de que non somos exactamente como outros traballadores, sí que somos, pero hai xente que cree que non a estas alturas da película e despois de non sei cantas crisis e tal, non, esta cousa de non, o noso non é exactamente como outros traballos, bueno, sí que é. Entón, eu creo que é algo que non debemos perder de vista cando falamos de
de o que se conta, como se conta, se podemos facer unha información con 3 fontes ou só con unha, etcétera, etcétera, non? Eu creo que o debate das condicións laborais ten que ir sempre para ello de todo isto. E se falamos de cartos e de prensa en galego, pois xa non digamos, non? Quer dizer, canto máis soporte económico haxa, pois máis prensa en galego haberá e máis prensa en galego de calidade haberá, non? Que entendo que debería ser o objetivo, non só de publicar calquera cousa en galego e Dios dirá, non? Eu aí non sei se entendín ben, pero hai algo que eu teño outra línea de pensamento. É dicir, eu creo que a non precarización da profesión é fundamental para a calidade xornalística, pero dubido que o problema da burocracia non sexa outro que o desexo de estender burocracia. Quero dicir, os medios estenden bulos como parte da súa liña editorial, é dicir, non como un erro, unha mala praxis xornalística ou unha... Claro, sí, é dicir, é fundamental que exista boa profesión, exista estabilidade laboral, entre outras cousas, para que nos podamos decir ao noso xefe, oye, tío, eu non, sabes, eu retiro a firma, sabes, e falamos co comité de redacción e teño a posibilidade de acudir, sabes, incluso aos tribunais, non? Pero creo que os bulos se estenden de maneira pensada, incluso a veces como liña editorial inconsciente. Eu non sei se vos lembrades, eu teño moi mala memoria, agora estaba pensando niso, non sei se foi no 2004 ou no 2014, cando morreu aquí un rapaz de Liqui, non sei, lembrades, 2014. Este rapaz que foi bañar a Riazor, non o pudo sacar a policía, e os policías locais que foron a sacalo morreron tamén. Eu estaba traballando na Voz de Galicia, daquela, e lembro que cando pasou o suceso e se empezou a facer información sobre o rapaz que había morto, eu tiña un xefe que dicía que se non tes foto do cadáver ou foto do morto non hai titular, vale? Nas delegacións de moitos xornais é fundamental explicar quen é a persoa que morre, non? Entón, está moi extendido nas redaccións dicindo, hostia, morreu alguén, hai que buscar fotos, son de Facebook, non? Temos as redes sociais. O rapaz este era un Erasmus que viña de Lituania, me parece, Polonia, creo que era un antigo país do este. Este rapaz tiña no seu Facebook o que ten calquera estudiante Erasmus, é dicir, cos seus colegas, abrazado, sabes, nunha festa, cunhas rastas, é dicir, absolutamente normal. Quen levaba esa información, é dicir, non quen a escribiu, sino que xestionou e coordinou o que se publicou sobre Belliqui, inmediatamente veo as fotos e digo, hostia, tío, isto é unha mina, temos aquí material gráfico para dar unha doble página, tío, con quen era este rapaz, explicarle a xente quen era o rapaz, non? Que pasa? Que nese medio, na Voz de Galicia, esa era a liña editorial, é dicir, somos a hostia, temos as fotos, damos todo o que temos, sabes, sin importarnos moi ben e sen pensar, é dicir, temos que dar a foto do morto, vale? Eso é o que pensaba o xefe que por entón, a ver, era quen estaba dirixindo esa sección, temos que dar a foto do morto, é importante, non? Que se transmitiu do pobre Belliqui? Que foi un rapaz imprudente que seguro que como morreu ás 4 da mañán estaba borracho, seguro que se foi bañar, os policías que foron a buscalo morreron como héroes porque foron a rescatar un imprudente. Eu non teño todavía outra imaxe dese rapaz, cando me ven a memoria, que non sexa eso, non? É dicir, joder, tío, este borrachuzo, non? Este rapaz de Erasmus que veo aquí, colleu un pedo e por su culpa morreron 3 tipos, non? De onde sacamos iso? Como se estendeu ese bulo? Por unha liña editorial inconsciente dun medio de comunicación. Como veis, ni siquiera é unha cuestión política, que decir aquí, joder, temos que apoyar a Alto e tal, non? Pero os bulos se estenden de maneira intencionada cando a tua liña editorial excluye, o que ti decías do contraste das informacións, non? Dicir, oye, alguén falou coa familia do rapaz? Preguntou primeiro se tiña convite que se publicaran esas fotos. Alguén falou cos seus amigos a ver se tiñan fotos del, que se deu, cuidando hacia niños nunha residencia, como pasaba con Samuel, non? Outro exemplo de expansión de bulos repentina por liñas editoriais malintencionadas inconscientemente. Bueno, non me quero estender, era o engadido que quería facer o que decías da estación dos bulos e da profesionalidade. Unha das cousas que plantexaches os tres é que para facer o xornalismo se necesita tempo, e o tempo é diñeiro. Por iso, cando falamos das axudas da Xunta a medios en galego, a que apareza o galego, esas axudas non son para calquera cousa, non? Son para que os medios teñan cartos para contratar xente para facer un traballo
riguroso, non? Por iso é tan importante que o reparto das axudas sexa xusto, que agora non o é, e que ademais aos medios que reciben as axudas se comprobe que cumplen os requisitos das axudas, que agora non se está a facer, o sea que non son cousas diferentes, sino que están absolutamente ligadas, non? Outras cuestións que comentabades tamén e que aparece tamén na reportaxe de Luces é que os xornalistas din que a xente agora non lé. O sea, que non hai esa querencia pola lectura, non? E por esos medios escritos, tanto en papel como digitais, se ven, digamos, así que pasas a primeira pantalla, é moi difícil manter a atención da xente. Non sei se pensades que os outros, digamos, os outros formatos, como poden ser a radio, ou como poden ser os podcasts, ou incluso o audiovisual, ou a presencia nas redes sociais, pode, de alguna maneira, combater esta disminución do acceso aos medios escritos. Efectivamente, cada vez se lee menos. Iso non quere dicir que non haxa excepcións. En do digital, para ben e para mal, podemos comprobarlo, que non é unha intuición, non? Nós que tendemos a facer pezas longas, ás veces demasiado longas, hai reportajes ben armadas, entrevistas amplas nas que teñen tempos de lectura de 2 minutos e medio, 3 minutos, que diredes vos é pouco, é un digital moitísimo. Alguén que podes comprobar se se fai scroll ou non, é dicir, se se lee ata o final, pero o certo é que se unha entrevista chega aos 3 minutos e pico, 4 minutos, eso xa é unha barbaridade, é un éxito rotundo. Falamos de medias, non, evidentemente. Para que cheguen eses 3 minutos e medio, hai moitos clics de 30 segundos e algún lerá con puntos e comas do final, non? Entón, sí, efectivamente, léese menos. Léese menos porque estamos nunha economía de atención absolutamente delirante, non? E nos cando facemos esas reiteradas chamadas a que a xente se faga socio e socio de praza, decimos que compramos tempo para traballar e para devolver ese tempo a socios e socios en informacións pausadas que a ser posible non caduquen o día seguinte. E iso implica tamén renunciar a unha parte da actualidade que é absolutamente efémera, non? Pois esa última hora permanente que te bombardea, que che trona a cabeza e xa non sabe realmente, ao final son intercambios de declaracións, etcétera, etcétera, non? E iso tamén nos leva a experimentar con outros formatos, o podcast fundamentalmente. Que o que nos di a experiencia, que hai veces que sí que funciona, hai veces que non. E todo tamén, o que tamén nos di experiencia é que hai que seguir pola audiencia a ese campo minado que son as redes sociais. Últimamente, por exemplo, traballamos máis con Instagram para algunhas cousas, non? Que onde está a xente, e hai veces que os resultados son satisfactorios e hai veces que os resultados son tremendamente frustrantes. Porque, por exemplo, tes unha peza de vídeo moi ben feita ou un podcast moi ben feito que ten dentro da web, imaginemos, 250 visitas e en Instagram ten 20.000. E diste, vale, pois que envío isto quedou con 35 segundos dunha entrevista absolutamente interesante que dura non moito, estamos falando mellor dunha entrevista de 5 minutos, imaginemos, non? Pero estamos experimentando tamén porque eu creo que é a batalla que nos toca dar, non? E o do idioma ten o hándicap de que os algoritmos te penalizan, etcétera, etcétera, non? Entón, aí sí que é un exercicio de militancia, porque sair en galego ás redes sociais é obvio que un mal negocio é ir ao peso, non? O peso das visitas, pero hai veces que o conseguimos. Pero implica un esforzo moito máis grande, non? Pero creo que estamos nun momento no que as fronteiras do que é escrito e o que non é, me fai moita gracia que, por exemplo, as axudas sigan falando de prensa escrita referidos a prensa impresa, a tinta e a papel, cando, bueno, o digital é tan escrito como o papel, non? Ata onde sabemos, utilizamos un teclado todos, non? Pero creo que os formatos transmedia sí que poden ser unha maneira de digamos, esa polo público e, por exemplo, os medios audiovisuais, os medios públicos tamén o estades facendo, non? Que ao final, esos formatos transmedia, o vídeo e o audio van da man, a web, a priori, parece que tamén está chamada a seguir ese camiño, porque se trata de sair pescar a uns públicos que se identifican máis, cada vez máis, eu creo que cos contidos ou incluso cos jornalistas máis que coas cabeceiras, non? E se te salta no teu timeline unha peza que te interesa, dache máis igual, ao mellor porque non vas ao quiosco a comprar
praza, porque non é posible, ou a comprar Radio Galega porque non se vende no quiosco, pero se hai unha reportaxe nun podcast da Radio Galega que me interesa, pois vou escoitar, con independencia de como eu leve no coche a ser, que imaginemos, non? Non, creo que é unha oportunidade que non hai que vela con medo, sino todo o contrario, como unha oportunidade de, e sobre todo para unha esfera mediática tan condicionada e tan pequena como a nosa, porque aí sí que hai certas oportunidades de competir non en termos de ir ao peso e de millóns, pero sí de poder poñer o teu contido ao lado dun gran grupo mediático e dice, bueno, pues elixa vostede que mo conta mellor, non? E hai certas oportunidades aí. Bueno, que a min o mundo dos podcasts me ten dado grandes alegrías, entón eu reivindico, o sea, pareceme que ler é fantástico e que ademais te leva, pero primeiro necesitas tempo, necesitas para ler, hai que sentarse e ler, ou de pé, como queiras, pero vamos, que tens que atender a iso, pero eu que todos os días me fago 200 kilómetros entre Lugo e Coruña e Lugo, para min os podcasts son pues unha delicia e unha oportunidade de aprender, de divertirme escoitando como interpretan os bulos algúns coñecidos, podcasteiros, digamos, entón eu o reivindico moito. O tema da lingua é que temos tan pouco, polo momento, temos tan pouco en galego onde elexir que é terrible. Entón, a mí o que me pasa, non sei se é que cando atopas algo en galego ben contado, interesante, que pues aplaudes coas orellas, chego emocionada dicindo, bueno, é que hoxe escoitei isto e está tan ben feito, é tan fantástico, é tan, bueno, vas tirando. Creo que ese traballo de todos. Tamén estaría ben analizar, que non sei se hai traballo nese sentido e o tamaño do país ten que ver tamén nesto, o que é quen segue consumindo prensa escrita, non papel, sino quen sigue lendo prensa, quen escoita máis radio, en que lugares, de que idade. Facer un estudo de público estaría ben, non sei se te ves algo feito. No, vamos, eu non coñezo, non? Pero o que si é verdade, eu creo que de non ser pola calidade do sistema público sanitario galego e a boa prestación que nos dai a todos, que nos permite vivir moitísimos máis anos, os medios escritos estarían finiquitados desde hai tempo. É dicir, claro, a xente, o que diste é verdade, a xente non lee. Eu intento expresarme para non revelar a fonte porque non quero ser indiscreto, non? Pero hai pouco falei con unha persona moi relacionada coa edición de medios en galego e coa edición de xornais escritos en castelán, e me decía, joder, es que nos vendemos 700.000 euros a mes, non sei que, e decía, hostia, tedes ventas en quiosco? Decía, ventas en quiosco? No, é publicidade, chefado. Nos vendemos publicidade. Sabe, hai tempo que deixaron de vender información. Hai moito tempo que deixaron de vender información, non? E son medios precisamente que se publican en castelán porque as axudas en Galicia, as axudas aos medios en galego sirven para financiar os medios en castelán. É así. Antes preguntabas polos datos, estou intentando facer memoria e non quero mirar o móvil para non distraer, pero creo que eran 2,5 millóns ano pasado para as 5 empresas xornalísticas que editan os 11 diarios que se escriben en castelán, frente a 200.000 pavos que se deron aos medios que escriben en galego. Axudas destinadas á promoción do galego, e que estas empresas levan recibindo dende o ano, eu acabei o máster da voz no ano 93, me parece, o 94, empecé a traballar no 95, foi a primeira vez que suben dedas, o sea, hai canto, 40 anos, levan recibindo axudas para promocionar o galego e non conseguimos que publiquen máis a do 5%. Claro, é dicir, é mentira, é dicir, unha troda, un budo, unha fake das máis grandes que se llevan escritas neste país, non? Pero vendo que decía antes das virtudes da sanidade galega, do editor este que decía que non se lee, non? Que se lee en castelán. É dicir, es que os rapaces hoxe non é só que non lean prensa escrita, es que non leen medios digitais.
en público que un medio que ten, bueno, pola redacción que coñece, unha redacción de trintaneiros, de xente moi nova, con que vive nun ambiente cultural, de ocio, laboral, de relacións interpersonais moi avanzado, moi moderno, ciparía, non? Decir, joder, aquí hai, pois eso, LGTB, Wiki, Plus, chegan, non chega o alfabeto, non? Para ver a diversidade e a capacidade que teñen para facer cosas novas, distintas, diversas, atractivas. Pois a media de lector que ten público supera os 55 anos, supera a mí, na miña idade, non? Hostia, un medio digital relativamente novo, non é nativo porque tiña antes un medio de papel, pero a xente non lé. Dicir, os rapaces están estudiando as carreiras vendo os vídeos de Frank Wilde, este podcaster que fai entrevistas, algunhas moi chudas, outras infumables, cada un pensemos o que queira, non? Pero sí, o meu fillo estudia con iso. Dicir, quero saber sobre a teoría da relatividade, vou a ver a entrevista que lle fixo Frank Wilde a un físico que sabe disto da hostia. É verdade que o tipo dixe, hostia, non é dicir, non de empresa escrita, sino que non des ni siquiera medios digitais. En ese sentido, as experiencias de podcast non é que se resulten interesantes e tal, é que son o futuro. É dicir, non hai outra, creo. Nos os datos que podemos ter, pues, está mirando vos a vos, pois, se facemos unha media nos hai un pouco o retrato robot de quen le prensa digital agora mesmo. O de quen le praza, polo menos, que eu coñezo, máis ou menos. A chavalada non lé, pero eu creo que tamén temos que deixar de queixarnos de que a chavalada non lé. É dicir, tenemos que ir a buscala para que lea. Eu era un friki, con 15 anos lía El Progreso todos os días, pero non era normal iso, o sea, os meus compañeros de clase non lían El Progreso todos os días. Lembro nunha presentación que tíamos con Ánxelo Gilde que se enfadou comigo de broma porque dixen que o canto estaba no instituto e eu xa o lía ele, estaba chamando vello, non? Digo, claro, pero que non era normal, o sea, non era normal que a chavalada lera El Progreso e as crónicas políticas de Ánxelo Gilde con 15 anos. Entón tampouco é nada novo, non, isto? Tampouco é nada novo. Que pasa? Que agora hai unha oferta audiovisual tan absolutamente disruptiva respecto do que había antes que xa non é teño chaval vendo a tele e estou aquí lendo periódicos, senón que levamos todos isto e cada un, e aparte non existen nativos digitais, é mentira, que ao final despois hai que enseñarles como se fai unha captura de pantalla e como se copia e se pega texto porque non saben, pero vamos con isto todos no peto, non? Entón, eu creo que efectivamente facer xéneros transmedia é casi unha necesidade, aí estou completamente de acordo contigo, pero iso non quere decir que non poidamos pescar a audiencia por esa vía e que cando a audiencia vaya madurando biolóxicamente lea outras cousas, porque isto é un pouco como aquilo que sempre, desde Fraga os votantes do PP estaban a morrer e a seguinte xeración iba a ser unha cousa terrible, resulta que isto vai evolucionando non cambia, non? Pois entón, o mellor tamén hai algo disto, non? Fora da broma, quero dicir que non está escrito que a xente que agora consume sobre todo audiovisual non pode ler cousas interesantes. Outra cousa que o mellor temos que pensar como as contamos. E o mellor a pirámide invertida famosa, pois hai que pensar que xa non é iso. E iso non quere decir, non estou defendendo o titular de non te vas a creer lo que dijo non sei quen, non. Quer dizer, iso é outra cousa. Iso ten moito que ver con vender publicidade e non vender noticias. E iso tamén ten moito que ver con expandir bulos con independencia de que o mellor hai unha parte que é intencionada. Pero hai outra parte de que se fulanito está contando isto, nós tamén temos que contarlo porque dá moito clic, e depois xa comprobaremos que é verdade ou non. Pero que resulta que lle vendemos a empresa que queiras tantas impresións ao mes, nos faltan 20.000, estamos a día 20 e entón, se non sei quen dixo isto, veña, e almorzamos, ceamos e volvemos a almorzar o día seguinte con que Ayuso dixo non sei que. E o mellor tampouco tes especial interés en darlle bola a Ayuso, pero sabes que vai ter moito clic-clic, non? É dicir, todos sabemos que é o que funciona, non? Cando se este titular vai funcionar, creo que non é moi difícil saber que é o que funciona. A xente entra fundamentalmente por paixóns exacerbadas, desde aquí, non desde aquí. É dicir, porque algo lle gusta moito ou porque algo lle dá unha rabia terrible. Entón, tú podes apelar aos baixos instintos e aí iso vai funcionar. Pero iso é xornalismo ou iso é outra cousa, non? E aí tamén nos leva algo que o mellor é menos amable, porque senón acabamos pasándonos a man por o lombo e dicimos, que bo xornalismo facemos e é que non nos leen, que mala é a xente que non nos leen, non? Creo que tamén ten moito que ver con tentar corresponsabilizar a audiencia de como se fai o xornalismo ben feito.
aplicando os rudimentos da profesión, que ten que ver con contrastar a información, con ter tempo, e iso, ao final, nos leva ao debate de sempre, que é o dos cartos. Canto estamos dispostos a gastar e dispostas a gastar por estar ben informados e ben informadas. E é moi cómodo quedarnos no asunto das axudas da Xunta, que é fundamental, evidentemente. O sea, como non vai ser fundamental? E digo desde un medio que cobra 0.000 desde os últimos 13 anos. O sea, que nunca vimos un peso desas axudas. Por suposto, me parece fundamental. Pero se mañá alguén na Xunta se esperta cunha vontade democratizadora terrible e a seguinte orde de axudas é impecable e cada un ten o que lle corresponde, hai unha parte do problema que ia seguir aí, a non ser que queiramos medios que dependan das axudas oficiais só. Entón hai unha parte que implica corresponsabilizar a comunidade que nos lee e implica que nos preguntemos, igual que as anteriores xeracións estaban dispostas a gastar pois €1,50 ou €2 ou 200 pesetas ou o que fose en mercar El Progreso, La Voz, El Ideal Gallego ou El País ou El Mundo, o que fose, canto estamos dispostos a gastarnos en que haxa unha serie de xente que este dedicada a tempo completo cunha nómina por convenio a facer información. Esta é a cuestión. Canto a máis xente este disposta a gastar un peso, cada un dentro do que poida e queira, máis xornalismo independente haberá, máis redaccións haberá sabendo que o ano que van seguir existindo e, polo tanto, poden asumir riscos, porque, por exemplo, eu poñevos un exemplo dun tema, e con isto remato, que me lío moito, dun tema que non dá moitos clics e polo que Praza facemos unha aposta editorial dende hai 12 anos, que é o accidente de Angrois. Estaba todo clarísimo, se lembrades, a noite esa estaba todo clarísimo do que pasara, porque a delegación do goberno de España filtrou unha captura do Facebook do maquinista no que supostamente estaba presumindo de ir moi rápido, e resulta que non era obviamente dese día, era dunha viaxe en probas no que ele sequera iba conducindo e sacou unha foto do tren que iba moi rápido porque estaban probando os trens que iban tan rápido. Ben, nós fomos os que teimamos desde o primeiro momento en que aquilo non era tan sinxelo e que aquela traxedia tiña máis causas e que era unha cuestión sistémica. Ben, iso só se pode contar primeiro, se o xornalista que o conta, o noso compañero David Reinero fundamentalmente, ten a garantía de que vai poder contar durante tempo, que o medio protexe, que se alguén o ameaza con demandalo vai ter onde agarrarse e que vai poder traballar as fontes, que non é algo que che dé resultado mañá ni pasado mañá. É que eu lembro cando me falou por primeira vez do xefe de seguridade de Adif que acabou condenado. E dixo, mira, hai un señor que se chama desta maneira que a mí me din que pode ser acabar sendo clave en este asunto. Bueno, pois tira dese fío, pero como mellor non temos nada en 6 meses, bueno, ti tira deste fío e imos vendo, non? E efectivamente, a fonte era excelente, e seguiu sendo, e, bueno, o señor está agora pendente dun recurso, pero inicialmente condenado, non? Por casi 80 homicidios imprudentes. Pero para iso hai que ter uns rudimentos profesionais, pero tamén ter unha certa seguridade. E iso, por exemplo, un exemplo dun tema que a ningún anunciante lle interesa, a ningún, que a ninguna axuda oficial de ningún acol lle vai interesar e que eso se pode apoiar na comunidade de lectoras e lectores ou de ointes ou de espectadores e espectadoras. Só se pode facer así. E iso non é cómodo. Non é cómodo tampouco porque somos xornalistas, pero somos lectores, non? E tamén somos televidentes ou ointes. E eu creo que iso é algo que tamén nos temos que preguntar. Canto estamos dispostos a gastar niso? E a partir de aí, pois, tamén asumir como xornalistas que temos unha responsabilidade de cara a esa comunidade e que tamén nos poden dicir cousas que teñen que ver non só co ben que facemos, sino exixir en tanto que están soportando ese traballo, non? E nesa horizontalidade o mellor pode haber unha parte do futuro. Bueno, para rematar xa e deixar que o público faga preguntas, dúas cuestións que están máis ou menos enlazadas. Unha, que hai unha especificidade galega, no? que a non presencia de Vox, polo menos polo de agora, nas institucións galegas, e o grupo de trolls ligados a esa forza política. Falaba eu antes do cambio do regulamento no Congreso precisamente para intentar excluir a ese grupo de trolls do equipo de xornalistas que traballan no Congreso, non?
como credes vos que eso afecta ou distingue, non, a Galicia? No Parlamento de Galicia non hai ningún xornalista acreditado que vaya intentando provocar aos diputados ou as diputadas para facerlle un vídeo e metelo en redes sociais, non? Creo que eso non sei se en algún momento chegar a velo, pero agora non o hai. E por outra banda, algo que tamén se propón de algún dos entrevistados, unha entrevistada nesta reportaxe, é que ela propón que facer tanto esforzo en contradecir os bulos alimenta os bulos, e que o que hai que facer por parte dos medios independentes é tentar marcar a xenda, cambiar de tema, falar do que vos falabades antes, da xente que non está nos medios e dos problemas da xente que non está nos medios mainstream. Non sei o que opinades de todo isto e logo damos a voz ao público. A ver, eu con iso igual teño unha postura que non é moi compartida, pero a mí non me gusta que ni siquiera os trolls os expuxen do Congreso. É dicir, non creo niso, me parece moi perigoso. É dicir, aquí empezamos facendo unha fermosísima lei de delitos de odio, de memoria histórica, tal, e que acabou no trullo foi Pablo Hasél, non olvidemos, non? Entón, abrir esa espita de que alguén no Congreso dos Diputados pode decidir quen é xornalista e quen non, eu teño claro cal é a miña opinión, pero é a miña opinión. Quero decir, é unha opinión miña de quen é un pseudo-xornalista, un troll, un tipo que non merecería estar aí, non? Se o precio a pagar é que a Ione Belarra lle rebenten unha roda de prensa en Torre Pacheco, se o prezo a pagar é que a Rufiano persigan pola rúa, digo, tío, vai no soldo, sodes partidos políticos, eso pasa dende aí moitísimo tempo, é dicir, hai trolls en todos os lados, non? Por un lado, creo que a persecución debe ser judicial por acoso, é dicir, se alguén se sinte acosado, que vaya a justicia, que o demostre, e ao mellor temos que pasar, que temos un sistema de leis de dereitos fundamentais que establece que un dereito fundamental é a liberdade de expresión, e que esa liberdade de expresión está moi por riba do teu derecho a intimidade, como xa ten fallado o Supremo Constitucional en moitísimas ocasións, sobre o dereito a teu honor, porque te poden insultar no Parlamento e iso non costa, é dicir, estamos afeitos a que no fútbol te llamas fillo de puto árbitro, te chaca a tarxeta vermella, non vas ao xuiz, é un terreo de xogo distinto. Entón, estamos hablando do Congreso dos Diputados, que é un sitio distinto, non? Eso por un lado. Con respecto aos trolls en Galicia, a mí cando facía esa pregunta, enfadando disto, me quería relacionar de alguna maneira, porque eu lembro que en Galicia os trolls son tipos como que eu me atopei nunha das primeiras rodas de prensa que tiven que asistir como xornalista, que levantou a man e lle dixo: señor Cuiña, lle podo facer esa pregunta do gas? Vale? Eses son trolls, decir, tipos que van coas preguntas escritas polo director de comunicación do Conselleiro de Obras Públicas. Esos son trolls. Que haxa un tipo molestándome a mí que son xornalista, acosándome porque estou nun directo, joder, é unha putada, se pasa mal, a mí me teñen pegado en algún sitio onde fun facer informacións, non por motivos ideolóxicos, pero bueno, porque te metes en sitios onde a mellor, sabes, terías que ter máis cuidado. Joder, tamén vai no soldo, un soldo de merda, escaso, pero é verdade que ese risco ocorre nos médicos que se poñen unha consulta con unha situación sanitaria terrible que lles poden pegar tamén a eles, é dicir, eu creo que os trolls, polo menos estamos feitos a verlos no resto do Estado como outra figura, non? Pero aquí tamén hai trolls, tamén hai tipos que seguen a preguntar nas rodas de prensa o que queren os directores de comunicación, non? Bueno, e a raíz deses tipos que preguntan, que non sei se son trolls ou outra cousa, non o teño tan claro, despois vemos titulares alucinantes, porque iso supoño que nos pasou a todos. Evidentemente cada quen pode ir a unha rolda de prensa, facer preguntas, que eso cada vez é máis raro, porque cada vez polo menos nos medios públicos, e isto sí que o denuncio, mañá é un novo Venres Negro, 374, en fin, cada vez preguntamos menos porque cada vez se convocan menos roldas, mandan unha nota, 5 fotos, un audio, 3 vídeos, e non hai roldas de prensa. Polo tanto, os xornalistas non preguntan, e a partir de aí calquera cousa pode pasar. Entón,
eu ás veces vexo titulares o que ia dicir que se vou a rolda de prensa digo a interpretación é moi rara, a interpretación é tan rara que eu ás veces cando chego a casa comento coa miña parella é que funja isto, pasou isto e mira o titular, eu estiven no outro lado. Bueno, pero supoño que eso nos pasa a todos. E despois unha cousa moi pequeniña que tamén é a anécdota da xornada. Os bulos para min son esas mentiras con unha intención que van contra alguén e que teñen un fin. A min pasoume hai anos, pois debeu ser tamén no 2014 estando... No, de Belín foi 2012, pero como isto queda grabado no vídeo, despois foi no 2014, no 2014 usa non que estaba na voz. Pois sería no 12. Pois mira, é que puido ser no 12 ou no 14, porque eses 2 anos eu traballei uns meses en Lugo, no 12, no 14, e lembro que estaba en Lugo porque os policías, que por certo non eran locais, senón nacionais, fora de servizo, eran algún da provincia de Lugo. Nada, pero que se me foi o asunto, quero dicir, bulos. Recordo estando en Lugo, non sei se no 12 ou no 14, que chegou unha nota era de unha asociación veciñal, da Federación de Asociacións de Veciños. Eu lín a nota, vin a asignatura daquela nota e pareceume un pouco raro, porque non era ningunha das persoas que encabezaban aquela federación. E aínda me pareceu máis raro cando os 10 minutos chámanme de redacción de Santiago e me piden que faga unha información sobre ese tema. Entón, quedei realmente impactada, porque non me parecía unha cousa tan importante, pero colguei o teléfono en Santiago e chamei á Federación de Asociacións de Veciños. Dixéronme que esa nota non era deles, que eles non estaban de acordo con esa nota para nada e que non, vamos, que dali non salira a nota. Entón chegou unha compañeira, mirou a nota e dixome: este señor ia nunha lista electoral, en tal lista electoral nas eleccións municipais. Con todos eses datos eu chamei a Santiago e dixen: oye, que eu acabo de chamar a Federación e me din que a nota non é deles. Pero bueno, se hai que dalo será, pero este tipo está nunha asociación de veciños concreta, non na Federación. Ia na lista de tal partido político nas... Vale, pois nada, deixámolo. Pois deixámolo, pero, quero dicir, bueno, creo que todas debemos entonar o mea culpa, ainda que sexamos as menos culpables, Podo engadir unha cousiña nada máis moi brevemente, que falando do que decías antes da corresponsabilidade da audiencia, eu sei que tiña, cando viña aquí pensando niso, e explicaros dunha banda que, polo menos no meu medio, temos constatado que unha das principales fontes de entrada de tráfico na nosa página web é a través das redes de xente que nos rebota ou nos explica, é dicir, a xente non vai ao mellor a público a decir que contan estos tipos hoxe, non? Que decías ti, vou a coller a ABC para que me reafirme, non? Xenón de noticias que resultan interesantes, todavía non sabemos moi ben por que algunhas funcionan de puta madre, saben por todos lados, e dis, joder, tío, si tampouco me debo tanto. Non era para tanto, non? Sabes, e de repente se convirten en virais, nese sentido, e a maioría delas veñen precisamente deso, non? De xente que rebota, non? Quero decir que si tedes esa oportunidade que non costa pasta de rebotar nos vosos grupos, a xente, tampouco ser moi pesados, que hai alguén que te machaca constantemente con informacións, pero se vedes informacións que realmente creedes que poden combatir os bulos, ou porque son boas, porque explican ben, pois eso, as dúdas do galego, ou porque a lingua está discriminada, ou que sexa, non deixedes de facedo porque é a maneira en que a xente máis entra nesas informacións, non? E así podemos evitar ese rollo de facer informacións de clickbait, de tal, non? Perdón. Sí, no, as redes privadas, iso vese moi ben cando son cousas, o mellor un pouco sectoriais, pues, de conflitos, o mellor, pues, ultralocais, ou dunha profesión en concreto. Por exemplo, non sei se vos lembrades, hai 2 ou 3 anos que estaban moi activos, algúns medios estaban moi activos co tema das enfermeiras eventuais, que estaban moi ben organizadas e moi movilizadas. Esas informacións circulaban por WhatsApp estupendamente e funcionaban case todas moi ben, sendo algo que ni siquiera algo de toda a sanidade pública, non? Era, pues, dun colectivo profesional moi concreto dentro do total, non? Sobre os elementos estes, non, que van a reventar roldas de prensa e tal,
eu creo que se trata máis de estou de acordo contigo que facer intentar matar moscas a canonazos pode ser complicado, entre outras cousas porque as maiorías se son unhas e maiorías son outras, non? E o mellor acaban digamos estopándonos na cara, pero sí que eu creo que é doado saber onde poñer o límite nos comportamentos, non tanto en se ves dun medio ou ves dunha web ou ves dun podcast ou traes un micro, traes unha cámara, sino creo que todo o mundo pode saber, todos que traballamos nisto, que comportamentos son admisibles e cales non. Eu podo ir a unha roda de prensa e ser un pouco insistente ou incluso incomodar ao presidente da Xunta con un tema e repreguntar, pero se me poño a liar e a berrar e a lanzar un non sei que, pues terá todo o mundo a decirme, tío, aquí non bolas, porque isto non é xornalismo, outra cousa, non? Creo que isto é un debate relativamente sinxelo que se aborda cunha rede de arrastre pode acabar levando por diante a que non corresponde, non? E de feito comentarios de compañeros que están no Congreso nese sentido, que digamos queren ser tan garantistas con esas típicas cláusulas ao final de ou todos os comportamentos que perturben a orde de non sei, claro, que iso aquí no Parlamento houve un tempo cando non sei se vos lembrades aí como 10 anos ou así, cando era todo o tema das preferentes, que hubiera unha manifestación bastante dura e a presidencia do Parlamento, a presidenta da Pilar Rojo daquela, puxerase absolutamente firme co tema, incluso demasiado, e acabou por restringir a liberdade de expresión nos corredores do Parlamento, até que punto que incluso os propios grupos, os sistemas de Ana Luisa non podían facer declaracións nos corredores por si viña algún colectivo que perturbase a orde, non? É dicir, cosa que cuidado con iso tamén, aí estou de acordo, pero bueno, creo que todo o mundo sabe que é un xornalista incisivo, da tendencia que sexa, dame igual, ou que un impresentable destes, un dos que está máis de moda últimamente neses grupos, pues, lembro na campaña de 2023 que veo un mitin de Pedro Sánchez en Lugo e dedicouse pues, a ridiculizar a xente maior que estaba ali dicindo, bueno, usted viene porque le dan la paguita del PSOE e non sei que, non sei cuánto, que dice, bueno, iso non é xornalismo. Se vai xunto de Pedro Sánchez e lle pregunta por Ábalos e o tipo non lle contesta e lle pregunta, bueno, pues efectivamente vai cheno o soldo e eres o presidente do goberno ou o secretario xeral de non sei que e tes que apandar, non? Pero creo que aí está claro onde está o límite, e o límite son os comportamentos profesionais e cívicos, non? E ao final há un mínimo de urbanidade que se dice. Bueno, pois pasamos vos a palabra, se vos parece, facemos unha rolda de preguntas para evitar, sí. Siempre hemos dicho que la foto era la credencial de la noticia. Un accidente de tráfico, viene la foto del coche deteriorado, etcétera, y entonces es más creíble la noticia porque viene a ser la noticia la credencial de la foto, viene a ser la credencial de esa noticia. Ahora bien, viene una foto del presidente de Estados Unidos vestido de papa. ¿Y qué preguntamos? Porque antes preguntábamos el quiz, ubi, cómodo, cuándo, quién, cómo fue el accidente, con qué medios, quién auxilios, etcétera, etcétera. Pero, ¿qué preguntamos ahí ante la foto del presidente de Estados Unidos vestido de papa? Si queredes. Hola, que tal? Boas tardes. Nada, por si non está claro, durante moitos anos en que estuvo un elemento de que lle daban o nome de M. Rajoy, etcétera, etcétera, a hora de consultar informaciones sobre Galiza era desvós, especialmente ti en público. Sí. A ver, hai un tufo mental que inconscientemente tiras a ciertos lados. A Vanguardia, Público, vamos, aquelo era un cachondeo, no que para ler cosas sobre Galicia estaba Praza, estaba Público, pero son valores seguros, en que xa non dudas, os outros a voz, 900.000 euros, sóname, etcétera, etcétera. Eso é como se non existise, de logo, non? Con todo o respeto, ali opinión, o Jorín Ideal, etcétera, etcétera, bueno, sí, pois hai un maremoto, eles falan de que hai unha festa galante. Bueno, pois é eso, entendes? Entonces vas, bueno, foron anos ir a tiro fixo, plaz, desde logo, non? Entonces, bueno, o sea, aparte que compartiras esa formación esa en Facebook, bueno, de que non entro en Facebook fai como 2 anos, así,
etcétera, etcétera, non? Pero, efectivamente, eu era socio, opinaba, se non hai pelas, é que non hai vida. O que ti dis, se as condiciones vosas non son boas, é que non hai prensa. O teño claro, non? Que costa? Pois claro que costa, como costa o pan, e costa outras cosas. Bueno, paro xa e nada, pero que este é claro o tema, Bueno, mentras non se animan, creo que o do Papa... Sí, nesa pregunta nos levan a un debate que está, sobre todo na prensa visitada, absolutamente presente, non? Que é a cuestión da inteligencia artificial xenerativa e como iso nos leva a ter que cuestionarnos máis as cousas, porque, bueno, por exemplo, pois ese exemplo, é obvio que Trump non é o Papa de Roma, pero sí que nos podemos atopar con... Eu non sei se na próxima campaña das eleccións xerais non nos van chegar imaxes xeradas con inteligencia artificial as que teñamos que cuestionar son verdade ou non. Pois estou seguro que se non nos mandan unha foto Ábalos nunha situación comprometida, pois, o mellor é verdade ou o mellor non. Pero e aí están os rudimentos da profesión, ao final, non? Se resulta que é obligatorio dalo xa porque o está dando non sei quen e resulta que despois descubrimos que esa foto está xerada ou manipulada ou o que sexa, a culpa será pois de quen permite que iso se difunda con independencia de que pois o partido político, a organización ou activista o crease. Porque, por exemplo, e vou poñer un exemplo galego moi sinxelo. Hai 15 anos, na campaña de 2009, cando non existía que soubésemos a inteligencia artificial xenerativa, case todos os medios de comunicación de Galicia recibimos unhas fotos nas que se aseguraba que aquilo era a mostra de que o coche oficial de Anxo Quintana se encontrara no garaxe da súa parella ou exparella, non da igual para o caso. Aquilo chegou aos correos electrónicos dos medios de comunicación deste país e non existía Twitter piña aos meses, Facebook estaba nacendo, inteligencia artificial xenerativa, pois non sei se nos centros de supercomputación estarían niso, pero o común dos mortais non. Naquela mesma campaña, unha axencia de noticias publicou que Anxo Quintana tivera un accidente de coche, que se suspendía o meeting que tiña ese día, non lembro onde. Na axencia aseguraban que eles non publicaran aquilo, que alguén accedera ao seu sistema e difundira aquel asunto. E publicouse, e tivo que sair a organización do evento e dicir que non houbera ningún accidente e tal. Con isto quero dicir que poden cambiar os métodos, que agora pois é posiblemente todo moito máis complicado, moito máis rápido, pero a intención é a mesma, non? É enganar, é manipular, e ao final isto é unha cuestión que nos leva non se trata tanto de intentar que nos creamos algo en concreto como que non creamos nada, ou que duvidemos tamén do que é certo. Por que me teño que creer co que ti me estás contando se eu teño aquí unha foto de Trump vestido do Papa, que é obvio que non é certa, non? Eu creo que vai un pouco diso tamén, e de aí a importancia de que a profesión xornalística non se dilúa nese mar de cousas, non? E que siga existindo como tal. E isto non estou falando da titulación, estou falando do oficio xornalístico. É dicir, de que se dedica a facer información e non outras cousas, porque senón ese tipo de enganos que sempre existiron, pois efectivamente desde Xulio César ata a campaña de 2009, ata a foto de Trump, nos pode pasar por riba porque os métodos son cada vez máis refinados e máis rápidos, ademais, non? Sí, eu creo que o que dicías da foto un pouco é o sistema de sempre, quero dicir, non hai moita diferencia, utilizar os medios de comunicación como instrumentos de propaganda, pero eso, eu creo que desde que naceron os medios de comunicación, os mesmos xornais no París, a Francia Ilustrada e tal, eu creo que tamén eran instrumentos de propaganda política, non? Entón, un pouco, claro, a imaxe é distinto, a imaxe non é da capacidade explicativa que tes nun texto, non é verdade, pero creo que A ver, en definitiva, este oficio creo que non consiste noutra cousa que contar noticias e non contar mentiras. De contar noticias, cousas que a xente non sabe ou que alguén quere ocultar, e logo non contar mentiras. Son dos cousas distintas. Entón, vamos, bueno, que son contar mentiras, pois eso non forma parte deste oficio, de outra cousa. Oye, a propaganda está ben, sí, desde logo, joder, os partidos políticos teñen que facer propaganda, unha actividade lícita e para mí, ademais, meritoria. Pero non teñen que facer información, non deberían ter órganos, xornais de partido, como parte da esquerda parece, sabes, intentar, como non me fan caso de Galicia ni no país, entonces me monto, bueno, joder, pois vas a ser un personal de partido, tío, non te vai ir ben, sabes? Vas a ser irá ben para os teus afiliados como un órgano sindical, non? Perdón po diálogo co da foto, non? Pero me parece importante contar eso de
contar noticias e non contar mentiras. E logo, como me decías dos valores seguros, pois moitísimas gracias, joder, eso, da xente que teño aquí tamén son valores seguros para mí, non? Me pasa como distí, pois eso, para mí un pedazo unha referencia, ademais un proxecto que cando vi, eu non tempo tamén tentei facer unha especie de blog informativo, página web e tal, e cando vi Praza, tío, me quedé dicindo, hostia, tío, vaya cracks, os que fan isto, tío, vaya cracks os que fan isto en Galicia, non? E o que ten de relevancia, que tempo despois o sigue sendo, non? E quero decir, non sei se tes a mesma opinión, pero creo que en medios como Salto, que está facendo en algunos aspectos el diario, joder, hai iniciativas que para mí tamén son valores seguros, Fíjate, eu cando estive de corresponsal da Voz en Bruselas, que 5 ou 6 anos, e cando estaba algunhas das tarefas que me tocaba de la prensa europea, ese local de Bélxica, para, pues bueno, porque podía haber desde un pederasta hasta unos disturbios en Dinamarca, ¿no? Me tocaba contado e estar pendente. Entonces, da Voz cada 2x3, oye, que dá liberación, non sei que FDI, que nun xornal de Flandes contan que hai un problema, non sei que. Agora que estuve corresponsal de público en Galicia, non me ten chamado ninguna sola vez, digo en serio, para decirme, oye, la Voz da esto, oye, que conta Faro de Vigo que non sei que. Me teñen chamado dicindo, hostia, Praza da non sei que. Me teñen chamado, é dicir, hostia, pues sí, ou teño informado diciendo, oye, Juan, e isto ya xa o deu alguén, e dice, joder, lo contó Praza. E dices, hostia, pues tío, xa está contado. É dicir, a referencia tamén para, digamos, para o... non é moi bonito chamar de establishment dos medios, pero sí para os gestores de información nos medios de Madrid, a referencia aquí non é da de Galicia, non? Ni moitísimo menos. Eu de fotos, pero bueno, estábame lembrando, ti falabas da foto de Trump e o Papa. Eu, como estábamos cos bulos a voltas, lembreime daquela foto que seguro que moitos lembrades, daquel paxaro nunha das guerras do Golfo completamente tinguido de petróleo, que tempo despois soupemos que nin guerra do Golfo, nin tinguido de petróleo, nin nada de nada, o sea que, o que dicimos, que isto non é de onte, nin de antonte, e a mí o que sí me dá moito respeto e incluso pode que algo de medo é que a xente nova non lea, que a xente nova non se queira enterar, porque lembraba agora eso de CNN que decía, está pasando, lo estáis viendo, e que decía sempre Ramonet, e que? E te entera, e iso que quere decir? A mí na miña casa os meus fillos reñenme moito porque contextualizo. Entón, tives unha imaxe, pero se non sabes o que pasou antes, nin por que se chega ata ese punto, non estás entendendo nada. Está pasando, estás vendo e non estás entendendo. E a mí o que me angustia é que a xente máis nova non queira entender nada. E que os votantes de Vox, que afortunadamente en Galicia polo momento son 3, pero no resto do Estado sí, poden levarnos a algún sitio onde eu non quero ir, desde logo, pois estén aí apoiando cousas que son absolutamente delirantes. Entón, bueno, creo que tamén nos debe dar que pensar. Non sei se queredes... Moi brevemente, pero dúas cuestións. Desde sempre dixemos a importancia do que era un espazo galego de comunicación, e nese sentido, se existe moi frágil, moi pequeno, aí está Prazo, aí está Nos Diario, aí está Luces e outros xornais, non? Iso o fan en galego. Polo tanto, non creo que o galego poida estar amortizado, non, como se decía, é dicir, podría non ser exclusivamente en galego, pero e tivemos incluso un xornal en papel, quizás, bueno, pues de centro dereita ou algo que queiramos decir, aquel o Correo Galego. Polo tanto, se de verdade é importante ter ese espazo galego de comunicación, o galego parece fundamental, e por iso tamén é unha mágoa terrible e unha traxedia o papel que tería que estar xogando a radio e a televisión galega e que non nos xogan. Non nos xogan
lingua, pero non nos xogan tampouco na creación dese espazo galego de comunicación, porque pode parecer anécdota, pero todos vimos abrir casi telediarios porque a castellana estaba paralizada porque caera unha árbore. Entón, a verdade é que creo que precisamos que se fale desde aquí, que se fale na nosa lingua, pero que se fale desde aquí. E unha segunda cuestión, eu a min do que me dá máis pánico ainda non son os bulos, porque tarde ou cedo acabamos sabendo, senón son esas verdades que as convirtes en importantes en función do que ti queres. Son os grandes medios, falemos da Voz, pero poderíamos falar da Vanguardia ou poderíamos falar del País. No ano 2009, aquela foto dese señor maior de 79 anos a cabeceira de seu pai ali na cama, que era como unha estampa de Castelao e que levaba 8 meses, 9 meses esperando que a lei de dependencia lle dira os dereitos que tiña, fixo máis daño naquela campaña, ben o sabedes todos. Bueno, era mentira a foto, non era mentira, a foto era verdade. Volvimos a ver unha foto como esa de portada na Voz de Galicia neste caso, pero podría ser noutro medio, non? Entón é cando convertimos en portada o que podría ser un asunto pequeno que afectaba unhas personas, pero hoxe a xente non espera 8 meses, espera 18, espera 28, espera 38 e desapareceu das portadas, non? Boas tardes. Todo o que fixestes, o que comentastes, subsido moitas cousas, grazas. Decir que é importante o tema dos bulos, pero o maior bulo, digamos, é o que non se conta. Todo aquilo, no? que se ignora, é unha forma tamén de prohibición da realidade, digamos, porque, por exemplo, estou a pensar na cuestión da migración, no? que está aí incendiado, a escasa información. En todo caso pode haber medios meritorios, que citaron algúns que si fan esa información, pero a escasa información que chega a toda a xente que existe sobre o traballo da migración, o que significa a migración, non? Todos os cuidados, as prestacións que significa a migración. Ben, esa é a idea, non foi falta, eu penso, desenvolverla, pero xa só pensar na cantidade de cuidados sociais, non? Da atención especialmente a xente maior, que significa a migración, pois, bueno, ben, xa non falo xa de cifras macroeconómicas e a relación co crecemento económico e todo isto, non, que é evidente, pero a idea sería eso, todo o que non se conta, da migración, da vivenda, é dicir, que como efectivamente cando vemos reportaxes que tratan ese lado silenciado, non? Oculto, pois como efectivamente podería o mellor interesar a esta xente nova e a moita xente que xa non ten interés polos medios, non? Entre outras cousas. Penso que tamén a cuestión dos bulos, efectivamente, bulos houbo sempre. Houve os famosos mentideiros, que se dicían os mentideiros de la corte. Os mentideiros de la corte non era ninguna metáfora, eran lugares onde se podían enmercar mentiras, non? Literalmente, ou informacións, todo isto que chamamos que está máis organizado de xeito, quero dicir que a nova situación é que realmente non estamos falando digamos, de bulos como no pasado, non? Sino que estamos falando dunha produción industrial. Como iso está estruturado, hai empresas de reputación, empresas que cobran por afundir persoas, como existe toda unha conexión estruturada en relación coa loita polo poder, que eu penso que son unha cuestión fundamental, non é que haxa un xornalista friki que un que vai ali ao Congreso a esbardallar e tal, non? Pareceme que está todo, pode haber efectivamente ese chiflado, non? Pero penso que está todo moito máis estruturado, non? E que existe conexión entre o bulo
como quen repite o bulo, como se silencia a resposta aos bulos, non? Penso que se trata dun sistema industrial, digamos, na loita polo poder, non? Ben, disculpa, simplemente rematar con unha idea que cando falamos de que si se lee ou non, a idea de too long tamén, de si son, ao mellor non se leen cousas que porque son demasiado longas. Existe o dereito, os alumnos, digamos, en Estados Unidos teñen como o dereito a decir non fago un traballo sobre isto, indicando que o que chaman too long, non? Indicando que les parece demasiado alongado para facelo. Pero en relación coa lectura, efectivamente hai pouca xente nova, prácticamente sería un ser extravagante ver a un rapaz con un xornal en papel debaixo do brazo. Por sorte, ainda de cando en vez vemos alguén con luces ou con alguna outra publicación, pero eu penso que si hai un espazo onde si aumenta o índice de lectura, está a pasar onde vivimos, non? Que se detecta que hai moita información que se procura nos libros de ensaio, e efectivamente aumentou moito as coleccións e as publicacións de libros que están achegando información que ao mellor non sacada nos medios tradicionais, non? Nada máis. Eu ia facer un comentario moi rápido, porque tanto a reflexión de Manolo como algunhas cosas que se dixo antes me leva a algo que antes se me quedou atrás, que case todo o que estamos falando se reduce a unha sola cuestión, que é a axenda, non? Casi importa máis de que falamos que o que dicimos sobre as cousas das que informamos, non? Eu creo que isto me leva ao que dicía ao inicio, a esa media Galicia que non se ve representada en moitos sitios, ten que ver en boa medida cunha cuestión de axenda. Se vemos os informativos dos medios públicos, digo vemos, non escoitamos, o creo que é moito máis acusado na tele que na radio, as cidades galegas son un sitio terrible o que é mellor non achegarse porque só hai morte, destrucción, delincuencia masiva, sucesos extravagantes e algunha festa de cando en vez, non? Pero non sucede nada máis. Por suposto non hai actividade política, e hai veciñanza indignada por unha serie de cousas, non? Importa máis de que se fala, caos, destrucción, desorde, que se nos contan que hai unha fochanca ou tres, ou que ardeu unha casa, ou que atracaron un estanco. Eso dá un pouco máis igual, non? Estes días falamos na redacción de Praza máis veces co tema dos bidóns nucleares do Atlántico e expedición francesa, etc. Nos empezamos a darlle voltas a ese asunto en 2017, cando se fixo 35 anos, con reportaxe sobre Xurelo, con consultas a unha dúcia de organismos internacionais para ver se alguén estaba controlando aquilo, e consideramos que había que falar diso, e cando soubemos con a expedición francesa ia a ver, pois deu-nos unha gran alegría, porque se estaba falando diso con independencia case de cales foran os resultados, non? E ao final parece ser que non pues, van continuar investigando, etc. Bueno, o tema volve a estar na axenda, incluso medios que non falaran diso, pois nos últimos 20 anos falaron diso un pouco, non? A axenda é a gran batalla xunto, e despois que se di sobre cada asunto, porque senón estamos entretidos con cousas como con banalidades ou con declaracións ou con que sexa, pero quen decide de que falamos decide despois todo o demais, non? E o exemplo da foto famosa da persoa que non lle chegaba a lei de dependencia é algo moi paradigmático, non? Porque, por exemplo, lo que non se tiña en conta que daquela, falo de memoria, creo que a lei de dependencia estaba en vigor desde había como 6 meses, algo así, é unha cousa absolutamente
absolutamente nova, que nin o xestor ou a xestora máis brillante podía desplegar unha lei en cuestión de 3 meses, dame igual que en gobernase no ese momento, non? E de que fose a velocidade de cruceiro, era prácticamente imposible. Se se fala da atención á dependencia, da igual casi que se diga en concreto se o tema está na xenda, e se desaparece da igual tamén, non? A hora media de espera en Galicia é 1 ano e pico, dá un pouco igual, non? Pois se nos falamos diso, que máis dá? Se o ano que ven son 400 días en lugar de 200, dá igual se non falamos diso, non? Entón a batalla da xenda é unha das batallas que tamén damos, eu creo que os medios máis pequenos, eu creo que é clave, non? Primeiro, non deixarnos arrastrar pola xenda dos medios mainstream, non? Porque a veces que casi te sientes obligado, de que non demos nada disto co que leva, dame igual que sexa, 3 días machacando, non nos vamos deixar, non imos ir aí, non? Pero sí, e a xente dixe, como non? E algo que me dá moita rabia, e con isto remato, a veces que damos algo, e a primeira resposta que di, claro, isto a voz non o conta. Digo, bueno, pero a mí que con todos os respetos, que respeto moitos compañeros ou moitas compañeras da voz ou da OPI ou de quen sexa. Digo, pois entón, a cuestión está clara, se cadra tes que poñer a túa atención en Praza ou en La Vanguardia ou na CNN, pero que clase de síndrome de Estocolmo tes con determinadas cabeceiras que o primeiro que che sai cando ves algo que che interesa é que non sei quen non o está contando, non? E digo, bueno, pues libérate e leo o que che parece interesante, non pasa nada, non? Sí, é que é completamente verdade, é dicir, en ese sentido, non quero plantear en términos bélicos de gañar unha batalla, pero es que é verdade, é dicir, aquí hai dous medios que teñen capacidade para crear, conducir, xa contei aquí alguna vez, para crear, conducir, pechar debates públicos, que son a Voz de Galicia e a Corporación de Radio e Televisión de Galicia. E son eses dous. Nos os demais, cando temos un tema que é potente, que hoste e tal, para conseguir que eso forme parte do debate público, é complicado. É dicir, claro, o do tamaño que temos, é dicir, a maior público en Madrid ten un tamaño un pouco tal, pero tamén é verdade que un medio madrileño, co cual aquí tamén hai unha parte importante do sistema político que o ve naturalmente porque é así, é dicir, o público é un medio de Madrid, é dicir, un medio da capital do país. Traballa para os lectores de moitos sitios, pero eu o que me dedico é a contarlle Galicia a xente de fora, máis que contarlle Galicia aos galegos, vale? Por moito que, joder, nos consideren un padrón seguro, ¿no? Pero esa batalla... Pero esa batalla que teñen ganado, e creo que ten que relación tamén co que disco galego, que igual me expresei antes mal, ¿no? Es decir, esa batalla para abrir, conducir e pechar debates públicos ten conseguido que non se teña aberto debate ningún sobre a situación do galego nos medios de comunicación. Teñen engañada. É dicir, eu non quería decir que o galego estivera amortizado, pero sí que tanto que as empresas editoras, desde logo, dan por amortizado que o uso do galego non produce unha rendibilidade económica nin inmediata, nin a corto, medio, longo prazo, pero que, por outro lado, a sociedade non o demanda. É dicir, non somos unha sociedade que estemos demandando produtos informativos feitos en galego. Vemos a Televisión de Galicia porque en galego, pero mañán, que está aberta a produción e a traducción a emisión en castelán, credes que a Televisión de Galicia vai ter unha baixa de audiencia porque empece a emitir o Duar que fa da mitad en castelán? Non. Teñen ganada esa batalla desde hai tempo, que consiste en algo moi sinxelo, que é o que fan, eu creo que da Voz, el Faro, el Progreso, casi todos os medios. Oye, redactor, e cando alguén che fala en galego, poñe un galego, Son as aspas da Voz e do Faro, é dicir, oye, se o alcalde fala en galego, o poñemos en galego. E con eso... Non se fai, bueno, eso non se fai. Sí, a vos se fai, quero dicir, bueno, eu teño traballado de outra cosa allí. Que non se fai. Bueno, eu quero que non. Aceptamos a discrepancia, pero está no libro de estilo da Voz, É dicir, se respetarán as declaraciones feitas en galego, se expresarán na mesma lingua, pero que quero decir? Que cando eu escribo en Luces, escribo en galego, e se Abel Caballero fala en castelán, eu traduzo ao galego. Por lo tanto, se quero escribir en galego, o que teño que facer é, se alguén fala en galego, transcribido en galego, pero eu falar tamén en galego, non? Pero bueno, non me quería estender con iso, pero vin outras dúas cousas que me pareceron interesantes, e se ves moita cara de caburro, corto. A que decía Manolo da emigración e dos migrantes. A min outro día nos fixemos un seguimento moi minucioso do suizo de Samuel Luiz e do comportamento heroico que tiveron os dos rapaces que o intentaron axudar, non? E un amigo me dixo un día, oye tío, por que está chamándolle senegaleses, tío, todo o día? E dixo,
joder, que non quería ser sospeitoso de ter ningún tipo de deriva, decía, pues es verdad, tío, por que estamos dicindo que están acudindo a Torre Pacheco a agredir a magrebíes e non a cidadáns? O veciños, O a veciños. Eu onte, que me tocou editar unha historia sobre o tema, me conta ao final dicindo, coño, estou poñendo magrebíes nunha información de público de defensa absoluta, sabes, da población migrante dese país, non? Entón, é difícil, pero é importantísimo que na linguaxe fagamos iso, porque, a ver, eu creo que co debate migratorio teríamos que ter algo parecido do que ocurriu nos anos 50, 60 en Europa, co medio ambiente, que empezou coas nucleares, ni siquiera era un tema medioambiental per se, pero, joder, para que 70 anos despois empece a tomar unha mínima medida medioambiental para que houbera ministros de medio ambiente, pasaron 70 anos desde que a esquerda, porque sempre a esquerda que plantea estas loitas, ¿no?, para que se fixera, ¿no? O debate migratorio, non só por unha cuestión de dereitos fundamentais e de lógica humana, senón tamén porque temos unha crisis demográfica que o precisa que teñamos ese debate xa, se tiña que convertir en un debate como se convertiu o debate medioambiental en Berlín nos anos 50. Teníamos que estar con eso, máis en Galicia. É dicir, que con esta cuestión da linguaxe, que nos preocupa a linguaxe inclusiva, que temos casi protocolos feitos para, cando hai unha violencia de xénero, utilizar determinada linguaxe e tal, cos migrantes tamén, joder, que eu da miña idade, con 55 anos, me dei a conta dicindo, hostia, tío, por que carallo poño senegaleses ou magrebíes, non? Parece moi relevante iso, nada. Bueno, pois damos por finalizada esta actividade, agradecemos a estes tres xornalistas que nos acompañaron hoxe, a Cristina, a Juan e a David, as súas aportacións, agradecemos a vosa presencia e, bueno, coa recomendación de que apoyedes os medios independentes, os medios en galego. E aquí toca o momento de publicidade. Luces é un medio independente en galego e necesitamos o vosso apoio e necesitamos que merquede revistas porque é do que vivimos, porque non vivimos da subvención nin da publicidade institucional. Aí na entrada teves as revistas e despedímonos ata setembro. Moitas grazas.